Ola, moi bo día, moitas grazas a todas as persoas xornalistas que estén escoitando telematicamente esta rolda de prensa na que o Grupo de Compostela Aberta vai a presentar unha proposición no vindeiro pleno con motivo da reclamación da restitución dos dereitos para as praceiras e labregas que normalmente acudían á praza e podían poñer os seus postos e as súas cestas na Praza de Abastos. Compostela Aberta presenta esta proposición tendo en conta os últimos acontecementos do pasado 5 de setembro, cando estas praceiras, prácticamente sen aviso previo, foron expulsadas, foron retiradas da Praza de Abastos ese sábado 5 de setembro tras unha notificación do Concello de Santiago asinada polo concelleiro Gonzalo Muiños, na que, por mor da normativa recente da Xunta de Galicia, as restriccións significaban, de acordo con esa notificación do Goberno Municipal de Santiago, significaba a reducción drástica e importante do número de postos. Estamos falando de 22 praceiras e labregas que teñen produto de horta, produto perecedeiro, que cada semana é moi importante, sobre todo nesta etapa, neste momento do ano, poder vender, poder leválas á praza, pois moitas delas tiveron que levar ese produto de volta porque solamente se autorizaron 7 postos. Nós entendemos que se trata, por unha banda, de postos que non están en lugares pechados, sino que están en lugares abertos, ventilados, onde claramente factible garantizar a distancia e garantizar as condicións de seguridade hixiénico-sanitaria. Durante este proceso, onde se lle retiran os dereitos a estas mulleres que, por outra banda, toda a veciñanza de Compostela saben que forman parte do noso símbolo e emblema da cidade, como é a Praza de Abastos, que contribúen co produto de proximidade, de calidade, que contribúen otorgando valor social e valor cultural á nosa praza. Nos consideramos que é inadmisible este recorte de dereitos e que, unha vez máis, en este caso, coa expulsión, coa retirada destes dereitos ás praceiras, pois se amosa a parálise e a falta de iniciativa do Goberno de Bugallo. Por que? Ben, porque eu creo que o que había que facer, e así o recollemos nesta proposición para que poda ser aprobado en pleno, é que se busquen xa espazos alternativos que, tendo en conta os requisitos, as novas normativas pola COVID-19, se poidan seguir instalando. Porque estas mulleres e estas labregas levan moitísimos anos na Praza de Abastos. Históricamente, houbo moitos máis espazos, como a Pescadería Vella, San Agustín, moitos outros recunchos na contorna da praza onde había postos con produto de proximidade e perecedeiro. Nós estamos vendo que este goberno está botando balóns fora porque estes días, cando falamos desta situación que é pouco entendible, colocaban a pelota no tellado da xerencia, pero a xerencia da plaza simplemente tivo que obedecer, tivo que facer cumplir unha normativa, como digo e reitero, foi enviada e asinada polo concelleiro Gonzalo Muiños. Polo tanto, que non se escuden, que non boten balóns fora en relación a que isto foi unha solución ou foi unha decisión da xerencia, cando é o propio goberno municipal, o propio goberno do señor Bugallo que lle ten que poñer solución. A pregunta que me queda no aire é se realmente esta situación é unha situación que axuda a facer cousas que igual este goberno xa lle interesaba facer antes. Igual non tiñan moito interés en que esta cidade mantivese esa singularidade, esa identidade, ese lugar propio coas praceiras e labregas da Praza de Santiago. Santiago non é solamente unha cidade turística, é unha cidade para vivir, é unha cidade para disfrutar, e dentro dese patrimonio vital están estas mulleres que se lle acaban de recortar esos dereitos.
Resumindo, esta proposición é moi clara. Leva 3 puntos. O máis importante é que instamos a órgano competente do Goberno municipal a que modifique esta notificación e que habilite espacios alternativos para todas as praceiras, que non se recorten eses dereitos a 7 postos, que se busquen alternativas. Por outra banda, aproveitamos tamén para que aposten en este momento por levar a cabo unha campaña de sensibilización social para que máis persoas, máis veciños e veciñas de Compostela, pois compren na praza, compren produto fresco e de calidade, de proximidade, que tamén nos fornecen estas mulleres. Nada máis, para rematar, aproveito esta rolda de prensa tamén para recordar que Compostela Aberta segue agardando unha resposta que non chega, un silencio continuado ao longo de todo o mes de setembro respecto á petición dunha reunión para falar, unha carta que se enviou xa lá pro 18 de agosto ao Goberno municipal para falar do estado de cumprimento dos orzamentos 2020 que Compostela Aberta, por responsabilidade, asinou un compromiso de acordo respecto á continuidade de moitas políticas que Compostela Aberta xa levaba a cabo. Non houve resposta, non temos reunión, estamos xa a 15 meses deste goberno e entendemos que eso, como decía antes, é unha mostra máis da falta de iniciativa, da falta de ideas e de un gran bloqueo que afecta a moitos contratos, a moitas políticas e a moitos recursos. E nada máis, moitas grazas. Se tendes algunha pregunta ou cuestión en relación a esta proposición ou calquera outra, estou aquí para escoitarvos. Non? Vale. Bueno, pues nada, grazas de novo, vale? Sí. Creo. No, todo claro. Vale. Bueno, non dixen o da orden que fora do día anterior, solo 24 horas, pero bueno, eu creo que vai na nota. Graciñas, hasta logo.